con consulta. Loma Vistosa. Solución conjunta. Digo, Xunta, solución conjunta. Orden de hai dous anos, solo faltaba que Vigo instalara as carteladoras, que son as máquinas de ler as tarxetas, e solo con iso automáticamente xa pagaría a Xunta. Entón, todo este discurso de localismo absurdo que se está a facer de dividir a xente de Vigo, que sempre foi unha xente loitadora, non é comprensible. Vigo o formamos todos, non só os ciudadanos do Concello de Vigo. Os concellos do alrededor somos os que facemos un gran Vigo, 500.000 personas que pertenecemos a isto. Damos de vida a cidade, compramos, traballamos, temos a obriga de vir a todos os servicios, sanidade, educación, as universidades están en Vigo. Todo isto é beneficio para a cidade e crecimento, e beneficio tamén para nós, porque podemos ter uns servicios máis importantes. Por eso pedimos que se una a manifestación tamén a xente de Vigo, que non se deixe engañar con localismo. Agora o alcalde de Vigo está a facer o mesmo que fixo Paco Vázquez na Coruña, no seu tempo. Explotar o localismo, que é atraer a xente a curto plazo hasta que a xente se entere. Pero está claro que a xente non somos parvos. Todos somos o suficientemente inteligentes para ver que isto só é unha maniobra. Tamén queremos decirlle a Xunta de Galicia, que está moi cómoda, porque mentras non se poña o transporte metropolitano, está aforrando un montón de cartos a Xunta que estamos pagando os vecinos. Agora, con o invento este de Vigo, da tarxeta Paz Vigo, discriminación, esta se pusieron nova, con isto non vai nin pagar nin a Xunta nin en Vigo, e a xente que ten menos recursos, que é a que máis utiliza o autobús, como pensionistas, estudiantes, e xente que ten nóminas máis baixas, son os maiores perxudicados. Aquí non importa o Concello de Vigo, non importa pagar que un montón de cartos a Ryanair, eso non importa nada, e con esas subvencións ninguén te pide, cando vas a comprar un billete, si eres de Vigo, si eres de Mos, si eres de Redondela, si eres de Cangas, si eres de Boaña, o si eres de Londres, si eres de Dublín, si eres de Bolonia, si eres de Milán, aquí pagan o de todos. E para esas cousas, que é para xente que ten máis recursos, para eso non hai problema. Para eso podemos gastar todo o que nos dé a gana. Aí non facemos discriminación ningún tipo. Eso paga o 100% os cidadáns de Vigo. E non importa absolutamente nada. E queremos deixarlle moi claro que hai que ser solidario. Hai que ser solidario e axudar a xente que menos ten. Por eso facemos esta reivindicación e agora imos comenzar a manifestación. Vamos a poñernos todos, ir todos, imos a empezar un pouco máis abaixo da entrada da policía local. Non a discriminación. Thank you.
distintos partidos políticos. Agradecer su apoyo dos partidos de Redondela, do PSOE, do BNG, de Redondela Pode, de AER, que nos apoyaron nas nosas reivindicacións e que hoxe non poden estar aquí porque hoxe mesmo lle contrataron un pleno e ademais van a presentar unha moción sobre isto. Tamén queremos agradecer aos representantes de Marea de Vigo que nos apoyan e de Marea de Mos, que tamén nos apoyan, e os de Marea de Vigo van a presentar unha moción no Concello de Vigo. Tamén queremos agradecer ao representante de BNG, o parlamentario Luis Bará, que tampouco pudo viros aquí, pero que tamén vai a presentar outra moción no Parlamento de Galicia. Despois destes agradecementos tamén agradecemos a Federación de Mos, a Asociación de Vecinos de Vincios e a Asociación de Vecinos de Teix, que tamén nos apoia. Sí, está. Sí. Despois, vamos comentar con a lectura do manifesto. Cando no ano 1995 asinouse a concesión do Concello de Vigo a Metrasa, os vecinos de Chapela e os das parroquias e concellos, os que chegan as líneas de Metrasa, podemos utilizar as tarxetas en igualdade de condicións con o Concello de Vigo. No ano 2005, cando se ampliou a línea 28 de Metrasa para comunicar os barrios altos de Chapela e de Trasmañón, comenzamos a reclamar o transporte metropolitano, que resolvería incongruencias como a falta de comunicación destas parroquias e os de Cabeiro, Vilar e Negros, co centro de Redondela. Xa que é totalmente absurdo que un autobús deixe os usuarios a 5 km e vai a dar a volta no centro da vila sen poder deixar nin coller pasaxeiros. No ano 2009, o Concello de Vigo comenzou a discriminación dos vecinos de fora de Vigo, retirando as tarxetas gratuitas aos pensionistas con pensións baixas. A Asociación de Vecinos de Chapela reclamou ao Concello de Redondela que se fixera a cargo destas bonificacións, sen conseguirlo a data de hoxe. Dende ese intre e de xeito reiterado, estamos reclamando o transporte metropolitano en Vigo. No ano 2015, a Xunta asinou un convenio de transporte metropolitano con todos os concellos da área agás Vigo, na que se instaura a tarxeta metropolitana galega que financia nun 80% a Xunta e nun 20% os concellos, e que inclúe importantes descontos e trasbordos nos autobuses e no transporte de ría, quedando fora a nosa reivindicación de incluir o tren de cercanía, a tanto seguido. No ano 2016, o Concello de Vigo asina outro convenio que a Xunta, no cal se integra no transporte metropolitano do convenio anterior, e integra o transporte urbano, é dicir, o Metrasa, na tarxeta de transporte metropolitano, asumindo a Xunta e os outros concellos o transporte interurbano e Vigo solamente o transporte urbano. Isto supón que Vigo só pagaría o uso de Metrasa nos traxectos iniciados e rematados dentro da cidade de Vigo. Este convenio está en vigor. Repito, este convenio está en vigor. E só falta que o Concello de Vigo instale as canceladoras, que son as máquinas de ler as tarxetas, nos autobuses, e a Xunta os homologue. Preguntamos ao señor alcalde de Vigo, por que non instalou as canceladoras e preferiu que Vigo este pagando a subvención desde o ano 2016? No mesmo ano 2016, a Xunta modifica a Lei de Área Metropolitana de 2014, comenta, disputa con Vigo de loita de egos entre dirixentes e de intereses partidarios, que remata a presentación dun contencioso por parte da Xunta contra todos os concellos do área no ano 2017. Este implica, de facto, o bloqueo da área metropolitana ata o día
arma, que nos usa como arma rozadiza entre unos y otros. Preguntamos ao alcalde de Vigo e ao presidente da Xunta, por que non poñen en funcionamento a tarxeta de transporte metropolitano se o contencioso pola área metropolitana non o impide de ningún xeito? Así, con esto, todos os usuarios da área estaríamos beneficiados e o Concello de Vigo aforraríase a bonificación dos non residentes. Ademais, na lei de área metropolitana especificase claramente que o transporte metropolitano ten que ser previo á área metropolitana e non o contrario como nos queren facer. Temos a mostración fehaciente de que en Coruña, en Ferrol, en Santiago, en Lugo, en Ourense existe o transporte metropolitano e non existe a área metropolitana. Preguntamos ao alcalde de Vigo, por que sacar unha nova Paz Vigo discriminación se que a tarxeta metropolitana temos todos máis ventaxes de utilización con transbordos gratuitos en todas as compañías de buses, rebaixas no transporte de ría e tamén as posibilidades de utilización nas outras cidades de Galicia? Por que gastar miles de euros dos contribuintes vigueses nunha nova tarxeta discriminatoria que non é compatible ca tarxeta metropolitana cando a concesión de Vitrasa remata o ano que ven? Preguntamos ao presidente da Xunta, por que buscan disputas e contenciosos con o Concello de Vigo en vez de defender os intereses dos veciños da área metropolitana? Por todo isto, exiximos a posta en marcha inmediata da tarxeta metropolitana de Galicia en Vigo. E ata que isto aconteza, que se mantenga o funcionamento da tarxeta verde de Vitrasa. Non, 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 a discriminación. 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 Non, non, non. Esta manifestación, o alcalde de Vigo se digne recibirlo. O día 13 de febreiro presentamos unha proposta por escrito e despois de estar reclamando varios días, primeiro se nos dixo que nos iba a recibir a concelleira de transportes e días máis tarde din que se negan a falar con nós. Non entendemos como un dirixente que quere ser o presidente da área metropolitana de Vigo se nega a falar cos concellos que quere que se integren, no, na área metropolitana. Nos parece incomprensible. Agardamos que despois desta manifestación se nos escoite e empecen de unha puñetera vez a falar e a arranxar os problemas dos vecinos, que se deixen de disputas entre uns e outros. E se isto non acontece, teremos que seguir facendo movilización. Chamamos a non só aos afectados, aos máis afectados, que somos os dos concellos colindantes, tamén a poboación de Vigo a que apoie. Vigo, a poboación de Vigo, que a poboación de Vigo incluímos os concellos da Bisbarra, porque se queremos que Vigo sea unha gran ciudad, non se pode discriminar, non se pode andar con villismos ni con centralismos en Vigo. Temos que participar todos. Por iso, isto é a primeira movilización importante e estaremos en riba, porque o que non podemos consentir é que o 15 de abril a xente se quede sin a posibilidade de bonificacións, que se paga pagar a xente que menos recursos ten o billete completo de Vitrasa. Entón, imos a agardar a ver a reacción destos políticos que en vez de escoitar a cidadanía, parece que lle gusta máis andar en liortas personais e de egos entre uns e outros. Bueno. Os concellos colindantes presionen os seus representantes.
como nos presionamos los representantes de Rueda Entera. Tenemos que seguir con esta movilización y que sientan la presión de la ciudadanía. Gracias a todos.